Bueno, moi bons días a todos e a todas. Hoxe estamos aquí, cunha serie de poetas deste noso ben amado sistema literario ou non galego. Temos a Marta da Costa Alonso, casi non me acordo do teu apelido. Casi digo outro apelido. A ver, son meu. Marta da Costa Alonso comezou a publicar poesía na década de 1980 a través de colaboracións en diferentes revistas. O seu primeiro libro publicouse en 1993, recibiu o accésit do Premio Esquío e os premios González Garcés, Martín Codas, O Figurante e Xoán Carballera, entre outros, e a súa obra foi recollida en antoloxías e traducida a varias linguas, sendo musicados algúns dos seus poemas ou incorporados a proxectos teatrais. Entre a súa obra poética destacan Crear o mar en Compostela, Pel de Ameixa, Setembro, En Atalaya Alerta, As amantes de Hamlet, Cinsa, Acuática Alma, Argola, Dun lago escuro, Na casa da boa e Labirinto da memoria. Hoxe o libro que presentamos aquí, publicado na colección Dombate da Editorial Galaxia, é este Notas sobre a extinción. Temos tamén aquí a miña man esquerda Luís Valle. Hoxe o libro de Luís Valle que presentamos é este As Asuras, un dos seus últimos libros. Luís Valle naceu en Lugo no ano 1977, é poeta. No ano 2001 publicou Figurat, composto polos libros Jano ou Yetro en Irán, non sei se pronuncio ben, Poemas para el silencio e inacabado. Logo viñeron Epitafio e Corona para Manuel Quiroga no 2007, A caída no 2009, Fedor no 2011, que creo que foi Premio Lorenzo Baleirón, é posible, sí. Caderno do mendigo no 2011 tamén, As cicatrices do sol no 2015, Trona o merlo do 2015, Para que eu beba do 2017, Óstraca no 2019, Causa de nieve no 2021 e Alianza no ano 2022. Con As Asuras pecha un ciclo de 25 anos, case nada, de escrita lírica pola que obtivo bondosos galardóns e recoñecemento crítico. Aquí temos este As Asuras de Luís Valle, que é o libro que os presentamos, publicado pola editorial Barbantesa. De Andrea Fernández Maneiro, que está aquí á miña dereita, é unha poeta nada en Carril, eu pensei que era en Vilagarcía de Arousa, non? Señores, va a fojar Cristos. En Carril, de oficio locutora radiofónica, desenvolveu a súa carreira profesional en Radio Arousa, en Radio Galicia de Cadena Ser, en Radio Salnés, Concello de Cambados e na Radio Galega. Recibiu diversos galardóns, tanto pola súa carreira profesional, Premio Galicia de Xornalismo 1989, como pola súa obra fotográfica, o primeiro premio na Maratón Fotográfica 8M en Vilagarcía. E Antón outra vez. Aquí constame ano 2019, 2020, por tanto temos que incluir... Vou incluir a mam. 2020, 2023. Ten tamén o segundo premio Museo Liste 2019 en Vigo. No eido literario mereceu varios premios, suliñando o quinto premio Torre de Caldaloba do ano 2021 e o 16º certame de poesía erótica Illas e Sargas. Entre a súa obra poética está Migratoria, Edénicas e Contratempos. Hoxe presentamos aquí este Voto de Silencio, publicado por Medulia Editorial. E vou a finalizar con Branca Trigo, que está aquí a miña man esquerda. Hoxe o libro que presentamos é este Transo. Branca Trigo Cabaleiro é editora en Malafera e organiza xunto con outras poetas o Micro Aberto Cerimonia de Gaivotas. Publicou os libros Coñecemento do Medo no ano 2021 e Con Dolore no ano 2022, ademais de participar en diversos volumes colectivos. Entre outros, eu sei de Branca que ten o terceiro ou segundo premio Lueiro Rei, verdade? O Lueiro Rei e o Díaz Jácome, creo que Díaz Jácome, tamén de Mondoñedo, verdade? Creo que sí. Bueno, o libro que presentamos hoxe aquí de Branca é este Transo, publicado pola editorial Malafera. Pois vamos a comezar. Imos poñer por aquí estes libros. Precisamente con Branca comezamos. Branca, por que escribir? Por que escribir? Bueno, escribo, é que non só escribo. A mí en xeral gustame crear,
Eu debuxo, se tivese unha cámara faría fotos, cousa que é que non teño cartos, escribir o máis barato ao final. Por iso se me deu por escribir, ao final collei Pero o tes un gusto. móvil. Sí. As cámaras dos móviles hoxe en día son espectaculares. Non necesitas unha cámara. Bueno, pero a min gustaríame facer o revelado e todo. Para iso, xa prefiro pintar. Entón, nada, eu supoño que empecé a escribir porque era o máis sinxelo, non? Como que me resultaba máis inmediato para plasmar algo que eu quería dicir e empecé moi de novo. O primeiro libro, que ni sequera sai na biografía, La cosa negra que pasou por mi ventana, que é un álbum ilustrado que escribín con 7 anos. Despois, a partir de aí, pois sempre estive facendo como diarios, pequenos relatos, e logo metinme xa na poesía ao comezar a carreira. Quizá esa decisión que me levou a iso foi máis práctica, porque eu estaba entre facer historia da arte e filoloxía, fixen filoloxía porque a tiña en Vigo, e a partir de aí, pois, de estar tan bombardeada con literatura todo o día, acabei tirando máis pola escrita que polas artes. Ok. Alrededor deste libro que temos aquí, Marta, evidentemente, tes unha trayectoria coñecida, longa e firme, ves, eu creo que xa de verdade, ves xa da xeración dos 90, ou ao menos eu identificoxe con esa época, non sei se que a xeración, pero sí con esa época, e notas de extinción procúrase un identificarse co entorno, coa natureza, algo que eu creo que se ven de outros libros. É para ti importante o espazo non só como feito literario, máis asemade vital? O espazo é moi importante, é o que nos determina, quer decir, pertencemos a un territorio e ese espazo confórmanos, é dicir, porque falamos galego. Se evitásemos outro espazo e formásemos parte de outro territorio, tal vez a nosa lingua fose outra, pero é que nos determina total e absolutamente, non? Entón, determina as nosas conviccións, determina a nosa identidade cultural e formamos parte del e por tanto, pois é o que somos. Os 90 non é unha xeración. Aí hai algo que discutir todavía. Lamentablemente, unha das persoas que podía escribir sobre iso de unha forma, eu creo que moi atinada, porque a mí me parecía que como crítico literario era excelente, tamén era un excelente poeta, e foi un excelente político, pero xa faleceu. Falo de Millán Otero. E el falaba conmigo moitas veces este tema, é dicir, os 90 é unha etiqueta, necesitamos etiquetas para clasificarnos, pero é unha etiqueta que non corresponde cunha xeración, e eu creo que é unha cuestión que está por revisar, pero son dos 90, con todas as consecuencias, letras de cal, etc. Claro. Si hai xente dentro desa xeración, chamemosle así, que si reivindica a existencia da xeración dos 90. Sí, pero a cuestión é cales son os seus lindes, non? Si quen forma parte desa xeración? Que pasa con Luisa Villalta? Que pasa con Xela Arias? Como me soa isto pandillitas de adolescentes? Con perdón, Xa, pero... Tens que pertencer a algunha pandilla, pero pertences a un tempo. Sí, un tempo sí. E o tempo sí que determina a túa creación literaria. Sí, estou de acordo neso, claro, Marta, perdona. Pero nese mesmo tempo hai diversos. Escolle, baila, non tes por que estar... Importante este debate. Claro, claro. Non tes por que decir, bueno, vou colgar a etiqueta. Logo chegan as rebaixas, a la vai. Sí? Non, eu creo que non. Creo que é unha postura bastante, insisto, nesta postura adolescente de pertencer a... Eu, a miña idade xa non necesito pertencer a nada. Bueno, xa non necesitaba daquela, pero agora moito menos, non? E creo que na literatura hai que empezar a romper estas historias de somos a xeración... Non, por qué? Cada un vive a vida como a vive, escribe como escribe, e así debe ser. Pero tamén é importante crear comunidade, ter como un grupo de persoas afín. Pero a literatura ao final é unha individualidade. É influenciada, pero é individual, é un traballo inicialmente individual, que logo solta. Eu creo que ten que ter as súas vertentes, pero ti querías dicir algo? Non, somente eu teño a impresión de que o tema das xeracións hai ocasións nas que hai unha vontade autorial ou dun crítico de unificar ao redor dunha serie de ideas ou
gustos estéticos ou intereses políticos ou sociais, pero en boa parte tamén é unha cuestión, digamos, didáctica e máis relacionada co propio estudo da filoloxía e coa transmisión deses coñecementos máis que propiamente cunha realidade que se sustente nos textos. Quero dicir, en realidade moitos autores coinciden en espazo de tempo entre eles, din que son da mesma xeración, pero en realidade se ti vas os textos e des os seus libros, pois poden ser desa xeración ou non. Pero creo que é unha cuestión de pragmatismo, o mellor, que se utiliza o tema xeracional. En realidade, supoño que pasado o tempo casi ninguén se sinte dentro dunha xeración. Esa é unha percepción miña. Eu non creo que tampouco teño unha xeración como tal, pero, por exemplo, hai un par de anos sacamos unha antoloxía que se chama Antoloxía das Lupercais, agora hai como grupo das Lupercais, non? En realidade, somos persoas que non temos moito que ver vitalmente, experiencialmente en certo grau, pero literariamente de unha pluralidade que aí está a riqueza absoluta. O interesante é estar un pouco tamén exposto a esas influencias. Eu teño a sensación de que síntome parte dunha xeración, digamos, ao longo do tempo, non? Porque en realidade hai autores do século XV que eu, de algún xeito, sinto como unha proximidade, unha afinidade emocional ou intelectual ou creativa. Pero era un pouco... Branca, tiñas ti tamén... Sí. Ti non estamos de acordo? Non, estou de acordo que a literatura sexa algo individual, simplemente. Porque, bueno, ao final é imposible crear sen facelo a partir de todos os textos que veñen e repetindo os que dirán. Pero sobre das xeracións, creo que é certo que estas xeracións impostas ou pragmáticas moitas veces deixan fora do canon pois a persoas que non se axeitan, non, a ideoloxía dominante, por exemplo, e, non obstante, as que son intencionadas, como pode ser o caso das Lupercais, axudan a que nos introduzamos de certa maneira nese tecido, non, e creemos novos espazos. Luís, preguntaba antes a Branca por que escribir, a ti pregúntoche en que momento deixar de escribir? Pois, esa é unha gran pregunta. O mellor debería ter deixado de escribir xa, non plantearse esa pregunta a tempo, fai que te trabuques moito. Eu creo que hai que deixar de escribir cando non existe a necesidade de escribir. No meu caso, hai unha necesidade vital de facer poesía, e escribirei ata que esa necesidade vital pois xa non existe. Eu empecé a escribir un 13 de xuño do ano 97 dun xeito diario, digamos, a partir de aí prácticamente todos os días, non sei xa casi agora hai 27 anos, leo algo, anoto algo, penso un pouco en clave poética, pero porque é algo para min importante no plano persoal. A configuración dunha obra, en realidad eu nunca pensei nun poema, ou nun verso, ou nun libro, sempre pensei na obra, e polo momento teño esa necesidade. Creo que os autores debemos deixar de escribir cando esa necesidade non existe, pero é unha percepción, un sentimento persoal que en realidade pode ser que o feito de repetirse ou non ter nada que dicir tamén sexa importante. Quero dicir, ti podes ter a necesidade de escribir, pero pode ser que obxectivamente ti como autor leas o que estás facendo e digas isto non paga a pena. Ese, o mellor, tamén un bon momento para deixar de escribir, ou polo menos apartar a escrita da tua vida. Deixar de escribir ou deixar de publicar? Claro. Deixar de escribir. Son cosas diferentes, non? Sí, son cosas diferentes. Sí.
É que poderíamos seguir tirando por aí, non? Canto de importante publicar respecto a escribir. Se me contestades rápido esta pregunta, falamos desto un momentiño antes de pasar ao seguinte, pero de verdade é tan importante o proceso de publicación respecto ao proceso de escrita. Acaso o proceso de escrita é algo que ven de maneira innata, como se fose un pulso vital, non? máis que un traballo ou un oficio? É que eu sei que vou a deixar de publicar, pero non que vai a deixar de escribir. Non sabes eso, muller. Por exemplo... Vou afondar na pregunta. Ten que ser rápida, Vou afondar na pregunta. Ti escribirías, aínda que eso é unha pregunta un pouco... que se responde por si mesma, pero ti escribirías aínda que non che pagasen por escribir? Eu escribo aínda que non publique. Eu escribo cousas que non vou publicar. Poesía. Non sei se... cousas, non necesariamente poesía. Xa, agora mismo, escribo cousas que non vou publicar. Nunca, ni no futuro tampouco. Posiblemente nunca. Posiblemente as queime antes de que alguén teña tentación de publicalas despois de mí. Si escribes poesía pública e esperas cobrar, pois... Sí. Somos soñadoras, hombre. É que a resposta que das, Alfredo, desde aí era precisamente cando digo que a pregunta se contesta sin mesma, ¿no? Pero bueno, veña, vamos a seguir adiante. Este voto de silencio de Andrea Fernández Maneiro é un libro, efectivamente, de poesía. De feito, gañou... É unha vinganza, querido. Gañou o premio de poesía Eduardo Pondal, pero é un libro de poesía, mas tamén é... A vinganza é poesía. É un libro tamén de fotografía. Non? Sí. A ver... Esa é a resposta curta, a resposta larga... A resposta larga é que eu, na miña cabeza, que vai como vai, daquela maneira, que non sei explicar tampouco, eu, cando vou escribir algo, eu teño na man o libro. Non teño as letras, non teño, pero teño a estructura, teño as fotografías, teño como quero que sea, logo non é? Pero logo vas adaptando á realidade, non? E a fotografía forma parte deso. De feito, pregúntanme sempre, que vai antes, a fotografía ou a palabra? Pois case simultaneamente. Porque a imaxe eu teño na cabeza. Logo podo facer a fotografía, pero a imaxe está previamente tamén, antes de executar, literalmente. E nada, pois eso, este libro é unha venganza, a poesía é venganza tamén, é venganza e ira, non? E isto, eu quedei moi a justo. Digo, é que os anos de colexio de monxas, aquelas mulleres que estiveron, sufrímolo moito, agás as privilexiadas que as había, non? Eran as que as monxas adoraban, porque eran as señoritas perfectas, con voces maravillosas, que cantaban ben, que cosían, que era increíble, e eu... son un desastre, total. E iso é o libro. O libro é iso. Deste transo, implícita no aceiro e partícipe do aceiro e a molécula cromosomática do aceiro. Son versos deste libro. A pregunta é de metal o verso? É o verso inorgánico? Neste libro, o metal non é tanto porque sexa inorgánico, sino como arma. Eu quería pensar moito nesta idea da loita ou da batalla, é un libro que vai moito sobre, por exemplo, teoría queer, transfeminismo. Está moi presentes na literatura e na poesía sobre estes temas, esta idea de loitar nós contra un outro, que normalmente se caracteriza moi estereotípicamente, e eu quería repensar un pouco este pensamento binario, non, da loita entre dúas cousas, e pensar en que esta loita, non, a loita da poeta contra a poesía, da poeta contra a si mesma, da poeta contra o mundo. E se hai unha loita, se negativa, non sei, un pouco pensar niso, por iso do aceiro. O aceiro. Ok, pois deste outro, deste notas sobre a extinción de Marta, hai un morcego extraviado esta tarde con mancha de luz. É un verso dun poema que está na páxina 31. O proceso de creación é un procurar ante a cegueira da luz?
Persegue a creadora a escuridade de maneira voluntaria? Non, esta creadora non. Esa é a pregunta corta e longa. A ver, eu creo que a pregunta Repito esa pregunta. ten o seu intríngulis por unha razón, porque ás veces eu creo que confundimos escribir poesía con ser opacos ou opacas na expresión do que queremos trasladar. E resultas tamén quen considera que a claridade na mensaxe de un texto poético é sinónimo de antipoesía ou de panfletarismo, de simplismo, etc. Eu considérome boa lectora, como máis que nada porque levo, pois non sei, máis de 50 anos lendo. E como boa lectora que me considero, creo que é importante que quen lé extraia algo do texto. E se unha persoa queda completamente cegada pola escuridade do poema que está lendo, bueno, eso é contrario á sobrevivencia da propia poesía. É dicir, porque fan que os lectores se nos afasten, non? E penso que non é iso o que queremos ao final, senón que o que queremos é que a poesía sexa un medio de intercambio de ideas e un medio de reflexión que nos conmova, que nos provoque, que nos faga pensar, que cree consciencia en nós. E entón, claro, iso solamente podemos conseguir se no texto deixamos fíos que non conduzan á escuridade, sino que abran algunha luz, que non ten que ser necesariamente a que nos pensábamos cando escribimos o texto, que esa é outra cuestión diferente, non? É dicir, nos escribimos un libro, a partir de que o libro se publica, punto final. Xa non é o libro que ti escribiches, é o libro que len os lectores, e cada un lé un libro diferente, e iso é magnífico, ademais, unha riqueza. E ás veces dous libros nun. Sí. Porque a mí pasoume agora recentemente co libro de Blanca, que eu leí nunha primeira interpretación e na segunda leí outra interpretación, e neste momento non sei por dónde tirar, pero bueno, eu teño aí, quero dicir, o libro ten diversas interpretacións e cada quen sigue como quere, e o bonito é tratar de varias. Claro, por iso decía que ten o seu intríngulis, non? Eu ás veces digo, intentando ser amable, que o mellor pois a un libro que lle sobran palabras. Hai certo horror, va? Pero bueno, é unha cuestión que está aí arriba, convivimos con ela todos os días. Deste... Non sei se podo tirar. Nada, que eu sempre penso que o que hai que buscar é ser xenuína, máis que nada, non? Nin impostar, facer unha poesía moi complicada que non se entenda, nin intentar que todo o mundo con máis referencias ou menos entenda o que queiras dicir, non? Sino que o que dis sexa tal cal como ti o expresarías, e que non sexa impostado, máis que nada. Blanca, eu creo que eso... A ver como explico sin decir unha barbaridade, porque eu son moi dada a decir animaladas. Si é certo, eu sempre digo que hai unha cousa, que na poesía, como en toda arte, só hai dous tipos: a que che gusta e a que non che gusta. E isto quere decir que pode haber xente que está moi interesada pois en construcións máis rebuscadas, de máis difícil interpretación ou escuras ou como queirades, e logo hai outra xente que a prefire moito máis clara. Pero iso é unha cuestión de gusto, única exclusivamente, e non di nada de especial. É certo que eu son moi explícita, por exemplo. Ahora, insisto, tamén é unha cuestión de estilo, e ás veces non é tan simplista como parece, que é o que decía Marta. O que di Blanca pareceme moi interesante, porque ás veces xa non é unha cuestión de comprensión do fondo. Ás veces sí que notas que hai textos que son impostados, que son pura técnica, é dicir, que son un exercicio, que non son auténticos. Non se entendía, entender. Sí, claro, non refiro que non son auténticos, é dicir, a autenticidade moi rebuscados como moi sinceros, claro, como que dis, esta persoa
non podería dicir isto de outra maneira mellor que a que o está facendo. Claro. Entón, a autenticidade tradúcese, Iso aí, é dicir, ainda que ti a fagas negra, tradúcese, porque é auténtico. Ten fondo, ten alma. Entón chega. O problema é cando lees un texto que cando estás lendo dis, isto é un exercicio. Que tamén nos parecen exercicios, pero non son para ler xente. Claro que sí. No, temos que facerlos, Eu son da primeira que fago exercicios. Obviamente non salen, pero é lógico que tens que practicar, porque como non practiques, quero dicir, nós non escribimos, ou eu polo menos non escribo todos os días. Xa sei que Manuel se me vai ver. Pero eu poeta de sistema. Eu non podo facelo, igual que non podo facer todos os días tai chi, igual que non podo facer fotografía todos os días, e non podo, quero dicir, porque a mí supone un esforzo, quero dicir, escribir poesía non é comer Eu creo que aí o tema do estilo, digamos, o tema do que estábamos a falar, a poesía é unha vía de coñecemento, vamos dicir, non? Quen escribe pode elixir indagar en si mesmo e comunicar esa experiencia, ou de algún xeito escribir de xeito que se transparente eso e que se xa evidente para o escritor, pero para os lectores. Pero a cuestión, creo que un pouco a clave daba a Branca, máis que non utiliza a palabra xenuíno, utiliza un pouco o concepto de necesario, ou seja, cando ti o que faz é a poesía necesario, que necesitas sacar, e sacalo quere dicir acceder a algo que está, pero non está aínda. Coa poesía, en realidade, aí está, digamos, esa gran beleza que ten a poesía. Hai unha descoberta que non se pode facer de ningún outro xeito se non é a través da poesía. Noutro plano das artes plásticas podemos entrar no concepto de beleza, de verdade, pero coa palabra poética, a recepción desa palabra poética, ese encher a linguaxe dun máximo de expresividade, de sensibilidade e de coñecemento, en certo modo, é o que fai que esa poesía, que pode ser como un poema dos máis populares ou planos, se queres, de Juan Ramón Jiménez, a un poema completamente complexo, con casi inextricable, pero de Rimbaud, por exemplo, ao final, se é necesario, é se valioso. Pode o acceso ao texto, se son máis complexo ou menos, o fin dos tempos, o fin da historia, non é o esencial. O esencial é que a persona, cando estea creando todo iso, necesite facelo e teña esas ferramentas para facelo do xeito que o fai. Un pouco é a sensación que eu teño, que a poesía, este concepto, digamos, de oscuridade ou claridade, depende moito do lector. O horizonte hermenéutico dun lector ou doutro varía completamente. O esencial é que ti, como autor, fagas o poema e a obra que queres facer e que necesitas facer. E tras deso, haberá algún lector ou lectora que en algún momento chegue e disfrute desa experiencia. Non que a traduza, literalmente, non que sinta ou que, pero sí que valore como lector ou lectora, pois o que hai aí. De feito, que me contestaste esa pregunta que tiña pensado. É que xa chalira. Tienes que agochar os naipes a mellor. Non, é mentira. Pero cando menos vou ler o verso de onde tiro a pregunta, non? Deste Asuras, o desgaste da luz designa o que nunca foi puro e perfecto. Claro, a pregunta era a contraria que lle facía a Marta, non? A ti preguntabache, precisa da luz o poema? Sempre, claro. O poema ten que estar exposto. Para que algo estea exposto,
precisamos que estea iluminado. Que pasa? Que as condicións non sempre son as mellores, o mundo no que vivimos tamén é confuso, os claroscuros forman parte da nosa existencia persoal e social, e hai ocasións, como neste libro, que é un libro de enfermidade, na que ese concepto de que o desgaste da luz de signo que nunca foi puro e perfecto ten todo sentido, porque en realidad estamos nunha crise epiléptica neste caso, que son 24 horas na vida o eu poético é unha persoa epiléptica, non? En un momento especialmente convulso, nos dicir da súa vida. Estás deixando sin preguntas. Andrea, a escrita poética é un acto reflexivo? Sí, pero tamén é un acto emotivo. É dicir, eu... a ver como explico isto, sí. Teño un amigo que di que eu son un canciño novo, que cando sale a pasear pola rúa ou polo monte vai cheirando todo. Que ya tú correndo case sin fixarse, pero quedan os aromas, quedan os espazos, marcas os espazos e eu fago eso na poesía. É dicir, quero dicir, o meu proceso creativo é ese. E logo xa ordenarei, pero primeiro recollo. Primeiro recollo e avalío si é interesante, si pode ser un tema que a mí me interese e que posteriormente teña algún interese, porque claro, hai cousas que quedan na casa, que era o que falábamos antes, non? Si é certo, e de feito, no meu caso, eu teño 60 anos agora e empecé a publicar hai 3, 4. O meu proceso é inversa, é dicir, eu non escribo desde sempre e non publiquei nada ata agora. Non hai tempo, non hai isto, que? Por que pensas que non o escribiches antes? Sí que escribín, moito. Vale. Moitísimo. Claro. Quero dicir, non publiquei. Eu non publiquei nada hasta os 60, no, hasta os 50, non sei cuántos. Unha cousa curiosa, Carme Vidal sacou agora un libro. As dúas sodes xornalistas, as dúas... Eu non son xornalista, eu son locutora de radio. Perdón. Non me pidas perdón, pero é que a xente tende a identificar, e non é exactamente o mesmo, non é exactamente o mesmo. Carmen é xornalista. Pero, ao final, comentábamos con Alfredo, eu teño a sensación de que estamos un pouco nun tempo de mudanza pola sociedade, polos ritmos que nos toca vivir. Ela tamén compón colle unha imaxe e fai un poema, digamos, aí como unha... Eu tamén tomo fotografías, o que pasa que non as incorporo nos libros, pero ao final parece que... Todos, ao final facemoslo todo. Sí, non é nada original, a verdade é que para nada. A originalidade eu creo que tamén está sobrevalorada, porque original en realidade é o proceso, o xenuino dese proceso, o desfrute que haxa, o sufrimento verdadeiro que a originalidade, bueno, o tópico é dicir que dende Homero ninguén pode ser original, ou podemos serlo sempre. En realidad eu creo que podemos serlo sempre porque non é unha cuestión de temas, é unha cuestión de como afondas e como vives e como trasladas ese... Pero estamos un pouco nun mundo como que necesitamos abrir os abanos, as opcións, explorar. Ti tamén faz fotografía, digamos, antes as posibilidades reais de facer fotografía hai uns anos eran limitadas, porque tines que ter unha cámara, tines que revelar, o custe dos carretes xa non era... Había moitas veces que tirabas en blanco e negro porque dicías, bueno... Luis, sabes, hai un dito en fotografía que queres que o teu fillo non se mete en drogas, non se mete a drogas, afisiona a fotografía, non vai ter cartos para nada máis. Sí. Pero bueno, estamos un pouco nun mundo que parece que necesitamos, bueno, necesitamos non, pero que creamos con moita maior capilaridade. Antes estábamos cun papel, unha máquina de escribir ou unha pluma e tal,
e agora necesitamos sair e ter outro tipo de estímulos distintos. Digo, además, como casi todos os poetas aquí, poetas, somos sodes escritores, ao mesmo tempo fotógrafos, non? Pois eu creo que, e é unha pregunta que tamén lanzo, non? Si é certo que son diversas linguaxes nunha mesma expresión artística, non? Ao fin e ao cabo, non? Sí. Esta capa é unha fotografía miña, que en realidade é unha paisaxe crevada, é unha doble exposición, pero de algún xeito hai unha parede que está crevada, é unha paisaxe, digamos, esa estrada que leva a miña casa en Moncelos. E ao final hai esa imaxe, é algo que tamén está no libro, pode dialogar co libro. En realidade, moitas veces fotografamos para excitar un pouco a imaginación para que surdan novas metáforas, ou mellor novas interpretacións. Sí. Desculpa de que me sume sobre a fotografía, eu non sei se debe ser cousa de agora, pero, por exemplo, o meu libro ten fotografías, eu non saco fotos, nin sei sacar fotos, pero eu sabía que fotos quería. Entón, fun alguén que me gustaba como sacaba as fotos e lle deixen exactamente como quería a foto. Lle mandaba dibuixos con Paint, quero isto, tal, de feito hai un dibuixo con Paint sobre a portada do meu libro. Busquei a fotógrafa que me gustaba moito como traballaba, traballa con analóxica, de feito, que carretes queríamos, a foto precisa que queríamos. Fomos buscar os escenarios eu en Branca por Vigo, como salí, a modelo, de feito, tamén contactei con ela por redes sociais, e sacamos as fotos precisas que quería para o libro. Pois se me desculpas, eu creo que ti és autor das túas fotografías. Claro. Ainda que as fixera outra persoa, porque a fotografía é composición. É a composición, non é outro pode facelo calquera. Sí, pero a súa vez o meu libro tamén ten ilustracións. As ilustracións non son miñas, tamén lle pasei ao ilustrador. Sabes que fixeche? Sabes que fixo ese home ou esa muller? Catou a idea, enhebrar a Julia, pero que cosero foches ti? Hai un debate, bueno, eu non estou aquí para dicir nada, eu solamente entrevisto, pero... Bueno, Manuel, non mamoles, faz favor, tira para xa que saiu este tema, non quero alongalo tampouco moito, pero xa que saiu este tema, si é certo que hai un par de anos saiu moito a palestra, non? Sobre si certo escultor ou certo pintor ou certa pintora era realmente autor ou autora das súas obras, xa que tivera axudantes, non? Axudantes que, por outro lado, facían o que ese diseñador, consideremos así, ou esa diseñadora, nun primeiro momento trazaba, creaba. Entón é moi interesante iso que dis ti, non? De eres ti realmente autor desa fotografía ou son os outros? Ou é un traballo colectivo? Son coautores, é un traballo colectivo. Vos pensades que son coautores, sí? Sí, é un traballo colectivo. É como unha película. Claro. Bueno, igual, porque, por exemplo, no manga normalmente é un eu non o penso. Vai ser a única opinión que verta aquí hoxe aquí, pero eu creo que non. Pero bueno, aí, por exemplo, o caso do que ti falabas son escultores moi famosos que en realidade conceptúan traballos con materiais que non poden traballar, vamos a dicir. Neste caso, por exemplo, nese caso, bueno, en realidade este tipo de autores cotizanse moito e teñen equipos de traballo que executan manualmente, vamos a dicir, a grande parte da obra. É un pouco o escultor ou a escultora ou o artista que está detrás, é un pouco o que traballa o concepto de peza, en ocasións tamén
as cargas que ten que haber, os volumes, pero non executan case nada. Luís, perdona, eu non entendo moito deste tipo de cousas, pero teño algún amigo e o que fan normalmente, o que se fai normalmente é unha peza, é dicir, unha peza que logo é reproducida en determinado material, a obra está feita. Sí, a veces. A obra está feita, o molde está feito. Sí, eso podes... Sin ter nin idea desto, pero eu creo que desde o momento en que hai un molde inicial e hai unhas medidas e ti o que determinas en que material se forxa e as medidas que ten que ter, o traballo é teu. Inda que, digo máis que nada, se vai a unha fundación, lóxicamente, moito traballo na fundición, teño que facer o molde pouco máis, non? Sí, eu quizás neste caso co que máis o compararía co traballo dun arquitecta, por exemplo. Quero dicir, a obra é súa, pero quen fan? Albañiles, non? Claro. Pois, ao ser grandes instalacións... Quen é máis autor? O arquitecto que deseñou o edificio ou o canteiro que labrou as pedras con determinadas... Que decir, a ver, a Catedral de Santiago, quen é o autor da Catedral de Santiago? Acaso o mestre Mateo e os seus canteiros non son autores dos anaquiños que foron facendo? E por iso deixaron as súas marcas nas pedras tamén, non? Pero eu creo que falamos de distintos procesos creativos e en función de cada un deles, porque na escrita dramática, por exemplo, tamén podíamos falar de escrita colectiva, é dicir, e eu creo que está, bueno, non vamos a falar de Shakespeare, pero está a orde do día a creación de textos dramáticos a partir da improvisación de un traballo colectivo, de un grupo de teatro, non? Pero bueno, logo ao final o que hai é un texto que asira unha persoa. Son procesos diferentes. Vamos deixar a cuestión aberta, porque... Me facendo cambiar a vida. Que volúmenes son, por favor. No libro este transo, na página 15 hai un verso que di: os trazos dialectais son cousa da deidade. Ademais é un verso que está solto, é un verso que está como descolado do resto do poema, non? Os trazos dialectais son cousa da deidade. Eu gustei especialmente dese verso, quedei no lendo un minuto, canto hai de certo nel, non no libro, na realidade. Vale, o verso, bueno, está como ese verso sósto e logo xusto despois dun espazo pon alentexto, non? Da deidade alentexto, como que os trazos dialectais quedarían un pouco fora do que o texto final e emprego tamén para construir outra voz, porque o único texto con trazos dialectais grafados do libro é o abstract, bueno, o libro é un pouco como un traballo académico na forma, e a miña idea era esta nova voz, que é extratextual, e que por iso ten trazos dialectais, intenta pasar este texto polo filtro da norma, pois se queda o texto este que hai no abstract, que é como un texto que case parece un glitch ou un algo que rompe, porque é como un xogo sonoro, máis que nada, e estaba un pouco o significado, non? De crear unha voz externa que é a que ten trazos dialectais e non realmente a voz que está presente no resto dos poemas. Volvemos a este nota sobre a extinción. Eu neste libro vexo como un pouso, fago a pregunta e mirasme ameazante. Eu neste libro vexo un pouso, personalmente, a miña lectura, hai como un pouso apocalíptico no libro, ou alo menos eu así o vexo, como de derrota, non? Calquera relación con isto que acabo de decir é casualidade, non? Ou non? Non, pero calquera de nós tomando un café e se pon a falar, que levo un par de días, desde o mércores, que fomos en concentración en apoio do povo palestino, as conversacións sempre son apocalípticas. E todas acaban no mesmo punto, non pasa nada, nos extinguirémonos, pero o planeta continuará. E si, ten algo de apocalíptico. Pero bueno, por iso estou aí parada, intentando tomar notas para deixar constancia. O problema é que as notas van desaparecer. É unha chamada, é apocalíptico, pero é unha chamada a parar, a deter o tempo, o que sexa posible para reparar en todo o que temos ao redor. Non é unha conexión entre os dous libros. Digo,
Os nosos. Sí, eu tamén estaba pensando. Ti falas dunha evolución para a superación, para manterse, para sobrevivir, e ti tamén, pero sobrevives outra cousa. Quer dicir, o que sostés é outra cousa. E estamos falando ao final de supervivencia, nos dous casos. Ti de adaptación, neste caso, non? E ti de observación. E da lingua, Non a é sobrevivencia da lingua tamén, non? Que é fundamental. Perdón, que me meto sempre... Pero él dixo que podíamos. Deunos permiso. Si, pero dame un pouco de cousiña, porque sempre estou metendo só. De Luís, o teu libro é un libro, alo menos desde o meu punto de vista, agora xa falo como lector, primeiro falei do teu, agora toco yo de Luís, eu vexo que é un libro denso, pero eu creo que toda a tua obra poética é unha obra poética densa, alo menos os libros que eu coñezo teus, que creo que son, se non todos, case todos. Eu vexo un libro denso, traballado, se é certo que vexo unha estrutura equilibrada, deseñada e trazada, neste caso, é unha pregunta que medio me respondeche xa, claro, polas horas, polo reloxo, non? Canto de importante é o tempo no libro, fálame tamén do xeito no que está escrito, é necesario o verso, é un libro que está escrito en prosa. Sí. Non sei se é unha boa definición, non? Pero sí. Non é un libro que teña os versos ao uso. Non están, digamos, marcados a canti. Ok, alrededor do digamos, o tema é un libro de poesía porque en realidad para mí conceptúa a poesía pois froito de moitas lecturas de poéticas, pero basicamente o esencial da poesía para min é encher a linguaxe do máximo de significado onde estea presente a cuestión rítmica, ou seja, que en realidade entre polo oído que agora sei que necesito unhas laterais ou unha vibrante para tal, ou unhas oclusivas, porque en realidade o que eu estou dicindo hai unha dificultade a hora de progresar, pois utilizo unhas oclusivas sonoras ou procuro palabras nas que estea presente iso, porque ao final cando alguén lee é máis sencillo se leo algo para que se entenda isto. Despois ao final vamos a facer un sí, pero somente por coller isto non parece poesía porque está escrito, pero ao final sempre hai esa reflexión. Si asiste o 9, a frecha danza nos meus ollos como un rito tarica ás 6 e 9 da mañá e percorre pulcramente o trazo da palabra río. A seta avanza suave como balbucir da néboa de baixo ante a primeira sílaba da palabra vida. Por dicir, hai unha... normalmente utilizo ou pensando en pés latinos, en duración de sílabas, en cuestións deste estilo que reforcen o que se está dicindo. Parece prosa, pero non ten nada que ver con prosa. Pero faz cantería poética, non? Un pouco cantería, eu son canteiro, logo poño a marca de canteiro ali ao final, pero sí... De Andrea, do libro que teño por aquí, este voto de silencio, esgotouse a fartura na cociña, pero medra no patio o millo esquecido da debulla. Queda sempre algo esquecido por dicir. Acaso é o que realmente fica cando se esgota a fartura? A mí nunca me queda nada, porque só de botar todo por fora. A ver, o que non dixemos, isto está fora de contexto. O libro en sí está estructurado en dous poemas diferentes incluídos nun, que fan un, non? Son independientes, pero fan un. Por qué? Porque eu sentín que este libro tiña que decir fundamentalmente cal era a impresión miña con respecto á deseducación das mulleres, non? Entón, eu que teño un apego moi grande pola natureza, por libro de Marta adoro precisamente por estas cousas que me encantan, non? A mí me encanta a botánica e, bueno, os bichos. Eu pensei non, sentínme como unha aldea abandonada. É dicir, as monxas tiñan a necesidade de crear aldeas abandonadas
porque é o xeito de que medren as súas silvas. Si a aldea está habitada, si ten pensamento propio, se ten vida propia, aí as monxas non poden facer nada. Por lo tanto, o primeiro que hai que facer é matar a aldea e decidir asociadas. Entón, este forma parte da aldea, non forma parte da nena, e van falando a aldea e a nena sempre. E xa non me acordo cal era o verso, pero bueno, efectivamente, non me acabouse a fortuna na cociña. Non me queda. Sabes por que non me queda? Porque agardo que os demais se poñan. Eu poño, pero poño tamén de xeito que ti callas ou busques a túa propia interpretación, porque claro, eu non lle podo pedir á xente que se poña no sitio, no lugar dunha nena educada nun colexio de monxas, porque hoxe en día esa educación síguese dando. Sí, claro. Síguese dando e de xeito moi taimado. Ollo, incluso na pública hai unha serie de tics que se reproducen aínda hoxe. É terrible. Entón, eu estive outro día na Pobra e os nenos decatáronse de que, efectivamente, algunha desas cousas ainda perduran. O que pasa é que non é tan normal, civilino, é tan normal, tan civilino, tan... que aí está. E iso, a min, quedar sempre me queda, claro. Pero tamén deixo para que lle queden os demais. Que é o interesante, porque senón non merece, creo que non o publicaría. Para que? Non, eu necesito interaccionar, que o meu libro fale, que estableza unha conexión co lector, a lectora, se é posible, e que se metan no mundo ese, que entran a través da aldea, que é moi fácil de imaginar, e chegas ao mundo da nena, que é un pouquinho máis fácil de imaginar porque taches pola aldea. Se non entraras pola aldea, ao mellor, non tanto. Vamos ir finalizando, pero quero facervos unha pregunta que vai para todos, que todos e todas me tedes que contestar. Unha desas preguntas que non gustades nunca de que vos fagan. Onde encadraríades a vosa obra dentro do sistema literario galego de querer encadrala ou non? Podemos empezar por un lado. Pois sí que é unha pregunta que quizás é difícil. É difícil e sei que además que non vos gusta, pero para eso viñemos aquí. A mí é que para responder preguntas que non nos gustan. Non é que en realidade tampouco teño un coñecemento. Hai pouco saiu unha antoloxía de 20 anos do premio á Fundación. Fixo Mario Regueira un estudo de min dixo que era un autor fora de xeración. Quedome co que dixo Mario. Non, en realidade falou, pois eu efectivamente empecé a escribir nos 90, pero os primeiros libros foron en castelán, logo cheguei a miña poesía, por poñer unha etiqueta, un pouco unha poesía metafísica ou do silencio. No ano 2009 non había ninguén ou non era o que máis se facía. Non creo que teña propiamente un oco digamos, compañeiros de xeración posibles. Creo que en realidade o que falamos non é moi útil desde un punto de vista obxectivo e descritivo da realidade creativa o termo xeracional a día de hoxe. Non me parece indo un pouquiño máis aló do didáctico, da elaboración de manuais ou, no caso de rapaces de instituto, que hai que de algún xeito deseñar ou conformar a realidade conceptualmente, pero esa realidade adecúase ou, digamos, esa descripción adecúase ou comprende ou describe correctamente a realidade creativa poética galega? Non. A realidade poética galega é nomes de personas distintas que fan unha poesía, pois sí que é certo que hai persoas que teñen bastante afinidade, e ao mellor aí sí que se poden dar
casos de estudos xeracionais, pero no meu caso non me vexo ninguna posible xeración da actual, vamos. Sí. Non sei quen lle apetece seguir. Andrea, por exemplo. Pois mira, eu non teño ningún interés. Máis que xeración no sistema. Non me interesa o sistema. Interésame que a xente lea. Punto. A min ou a quen sexa. A mí non me interesa. É certo que non é non a miña posición, non? Pero si é certo que en ocasións hai reaccións hostiles. E si que me sento un pouquinho intrusa. Ao mellor é unha cuestión de idade. Algúna vez falamos estas cousas? Non sei. Non sei, tampouco me importa, xa vos lo digo. Neste aspecto, chegado a este punto, non teño ningún interés no sistema literario galego. Mais que aquel de ler eu, coller cousiñas de aquí, de alá, e ver o que se está facendo, pero por gusto de lectura, non por outra cousa, porque a mí se hai algo que me gusta ler, e eu leo de todo un pouquiño, bueno, narrativa menos últimamente, non me apetece moito, pero eso, pois non, fora, estou fora, verso libre. Bueno, como Marta está escribindo aí, pois... Bueno, sobre das xeracións, creo que si xa é difícil para unha persoa que empezou a escribir nos 90 encasillarse, para alguén que empecé a escribir no 2020, máis ou menos, pois é máis difícil porque non hai case nin traballos ou libros escritos sobre nós, entón non teño moi claro onde encaixo ou onde me encaixarían. En canto ao sistema, nos movemos moito por feiras de autoedición, fanzine, cousas máis, vou dicir underground, que tampouco me gusta moito, porque parece que... A mí me encanta esa palabra. A mí tamén. Entón estamos un pouco máis cerca dos 80, entón, para non significa outra cousa. É que sempre que saímos no xornal nos din en plan as poéticas das marxes. A ver, estamos nas marxes porque nos marxinades, non porque esteamos... Pois colle dos marcos, que de marxinais nada, somos os poetas dos marcos, que nos movemos donde nos dá. Entón, nada, neses espazos eu estou máis cómoda porque sinto que me lee xente que igual non é xente do mundo da poesía, non? Simplemente que pasa por aí, ve o meu libro, isto vai de non sei que, ou mira que chula a portada. Entón, o lugar do meu libro quizás é nas mans de calquera persoa que o queira ler. Marta. Mira, é moi habitual que diga que non son quen de analizar ou de reflexionar sobre a miña obra. Ese non é o meu papel. Ese papel lle corresponde a quen a lé, a quen lé a obra. Por tanto, por ese mesmo motivo, considero que non me corresponde a min encadrarme dentro do sistema literario galego. E que como escritora, e cada un de nós cando escribimos, eu penso que iso é o que menos nos importa, evidentemente, porque o que estamos é dándolle unha vía de saída pois, o que necesitamos dicir, non? É dicir, estamos comunicándonos ao final. Entón, bueno, eu estou me comunicando, non estou pensando en como se percibirá o que eu comunico hoxe no futuro, non? E, por tanto, como vai ser encadrado? Porque encadrarse eu creo que ten que ver coa perspectiva histórica de un proceso. E nese sentido é útil. E nese sentido ten significado, é dicir, a ver, nos cando volvemos a vista 150 anos atrás, pois entendemos que temos que falar de un tempo no que a situación histórica desembocou na reivindicación dos povos, da súa identidade, que iso nos conduce pois, a un movimento político, a un movimento literario, a unha produción literaria determinada, etc. Non? E hai 100 anos o mesmo. E nós, cando nos analicen o futuro, e agora voume contradicir co que dixen antes, efectivamente van a atopar que hai unha xeración que, cando se inicia o período que denominamos democrático, escribe desde unhas premisas diferentes, que é a formación lingüística, que é a existencia de antecesores literarios, porque esa é a nosa diferenza, non? No meu caso, por exemplo, ou no que se chamou promoción dos 90. A diferenza cal é que, efectivamente, somos persoas que tomamos coñecemento da lingua a través da educación e que tivemos a grandísima sorte de ler os que nos levaban 10 anos.
de ler a Cáccamo, de ler a Forcadela, de ler a Fernán Bello. Eso non é unha cousa menor, é moi importante, porque tes unha bagaxe. Igual que as autoras deste século teñen unha cousa que eu non tiven e que son super afortunadas, non sei se elas o saben, e é que leron as escritoras reivindicándose a sí mesmas como mulleres e como autoras no espazo literario. Iso eu non o tiven, elas sí. Entón iso marca tamén que haxa diferencias nos procesos, porque claro, se a escrita e comunicación ti sentes a necesidade de trasladar algo, cando algo non está recollido literariamente, faz ese esforzo. Cando iso xa está recollido literariamente, Dalvis quería falar sobre o amor. E iso foi o que nos dixo no ano 2006 cando nos visitou e o nomeamos escritor galego universal. El quería falar do amor, insistía en falar do amor e escribiu libros sobre o amor. En todos os seus poemas de amor aparece a realidade que o levou polo mundo a ser un exiliado permanente, porque tiña que aparecer no texto, non podía obviarlo, porque era unha necesidade imperiosa. Tal vez, se as cousas fosen de outra maneira, e Palestina fose un estado recoñecido, hoxe habería escritores palestinos, primeiro, que non estarían morrendo, e segundo, que estarían escribindo do amor, dos paxariños e de cantas outras cousas máis. Bueno, entón, eu non me encadro, respondo que non a pregunta, pero ao mesmo tempo reivindico que, bueno, todas as cousas teñen un significado. Pero nós somos versos libres, mentres escribimos. E non podes estar en dúas posicións distintas. Non podes estar, en realidade, creando e colocándote. Non podes. Nin debes. Sí. No fondo, que importancia ten para a escrita? Para nós, cando escribimos, ninguna. E entón, eu tamén quero dicir, outro día asistí a presentación de unha, vou dicir rapaza, non rapaza os 40, poñamos por caso, que máis dá? Esa chica que dicía publicaba o seu primeiro libro. Até que punto ela que non fai pública a súa escrita nese momento e que tal vez tardou en escribir, tardou físicamente en escribir, non estivo escribindo todo ese tempo antes que ela lía, non? É como cando nos escribimos un poema. Cando estou escribindo o poema? Cando o poño no papel ou cando me paso semanas enteiras dándolle voltas na cabeza? Entón, iso é un proceso que cada un ten o seu, que todos son diferentes, e iso é o mellor de todo. Non se pode saber que rapaza era do libro, non? Sí, Raquel Fernández, Contas de Buxón. Cada un de nós escribe cando lle parece, cando pensa que é o momento de facelo, cando necesita facelo. Din, é que non o sei exactamente, pero vos que sabedes máis idesme corrixir. Din que Saramago, que chegou ser premio Nobel, pois non empezou antes dos 40, tampouco. Non era que dicía que non se debía empezar antes dos 40? Bueno, pero é que, claro, Ese, no, bueno, eu lembro que eso decía o Pedrallo. Pedrallo decía que antes dos 40 era pero ele empezou antes dos 40. Pero Pedrallo decía que todo o que fixera antes dos 40 era práctica. A partir dos 40, cando... Creo lembrar que era Pedrallo. Eu creo que non é unha cuestión de idade, é unha cuestión de experiencia. No, claro, e de necesidade de exploración, de unha necesidade de... Vou contar un conto, esto de que, digamos, esa data, non, do 13 de xuño do 97, que o comezo da un pouco da escrita consciente, pero eu cando estaba en terceiro de GB lía a Ilíada, lía El Diablo Cojuelo, lía quero dicir eso. O primeiro libro que publiquei levaba unha nota autorial no que decía que en realidad iso era unha proba, e declaraba como proba. Son 4 libros, empeza do verso breve. O primeiro poema é Canta la rana un blues moi triste, invierno en la charca, que
que é unha imaxe de... É unha variación do haiku de Matsuo Basa. Pero ao final, nese momento, no 2001, que din iso prelo, se poñía que eso, eu non, si en algún momento hai unhas obras completas, ese libro non vai estar. Porque estaba declarado. Pois xa o queimarás, porque se non como queimarei, pero estaba declarado dende o principio un pouco. Eu era, cando empecé a escribir conscientemente, un lector dende facía 15 ou 16 ou 17 anos, avidísimo, lía, non sei, entre 100 e 100 e pico libros ao ano, todo o día estaba lendo. Cantos lechedes a Facho? Cantos lechedes a Facho? Porque a mí, chegada aquela hora, a miña avó decía, a dormir. Facho. Non, eu nada. Así. Moitísimo. Bueno, eu son fillo de libreiro, sempre na miña casa valorouse moito que a xente tivese ganas de ler e podía lerse calquera cousa. Na biblioteca pública eu collen mi lucha, a versión que había en castelán, cando tiña 12 anos, e deronmo. Que outra cosa que me cabrea moito é que as lecturas para nenos agora estean tan dirixidas, que parece que non poden... Vamos a ver, eu creo que vivimos... Perdón, a mí me encanta. Ti pensas que as túas lecturas de hoxe que non están dirixidas? Sí. Sí, home, todo está aquí a discusión é quen te dirixe. Todo está condicionado. Pero creo que nos pasamos un pouco os nenos, cando eu collía determinados libros, notaba que non era o momento de ler ese libro. Cando levaba lidos 15 libros ou 20 libros na miña vida, digamos, sendo moi neno, eu collía tal vez, non me apetece ler este libro, colles outro libro. O tema é que che digan, os libros que eu lía con 9-10 anos agora non os deixan, casi non se poñen ao alcance, ou din que non son apropiados. Eu non entendo o concepto de que se xa un non apropiado. O neno decide, cando abre as asuras, isto non me interesa, non me chega, non se deixa o libro. Xa sei, é unha historia que é opinable, eu son un pouco... É que antes tiñas que ler, porque non había casi outra cousa no inverno, pero agora teñen moitas outras cousas. Eu que non estou aquí para opinar, pero vai ser a segunda opinión que dei. Isto nada, Vai ser, eu realmente pasei non mal con certos libros obrigatorios nos institutos e con certas recomendacións. Dito isto... E non o pasaches mal con certas recomendacións que leches nunha revista literaria ou que che fixo un amigo? Sí, claro. Pois entón. Pois eu pasei non grande. Que queredes que vos diga? E daquela líamos o Miocid en castelán. Claro. E pasei en grande. Unha das miñas boas experiencias de lectura... E o Polifemo, que maravilla. Claro. Eu que sei, pero que non somos todos iguais. Claro. Pero unha das miñas grandes experiencias de lecturas é cando a profesora de literatura española, pois estábamos en segundo de PUP e agora cuarto da ESO, ou decir 15 anos, dixo que tiñamos que ler El Quijote. De pé a pa. Agora non o lería. E naquel momento non me faltou palabra. E pasei en grande. Porque eu, ademais, aceptei a proposta que me fixo a profe e a profe dixo, eu pasei no moi ben lendo este libro. E dixo, bueno, pois vámonos ver. E pasei moi ben lendo ese libro. Eu teño alumnos de 15 anos, non creo que leran, o sea, que hoxe lles di a profesora tal e non o fan. E eu pasei no ben lendo a Celestina. Entonces, eu aí, a ese nivel, penso que... A ver, todo depende, non? Pero ser un bo lector tamén, ou unha boa lectora, tamén ten que ter unha parte de ter collido obras que forman parte do noso acervo cultural e que non escollerías se estuveras buscando únicamente unha lectura de placer. Non sei, penso eu creo que as cousas son unha combinación, non só lectura de placer, tamén hai unha parte formativa, non? Quer decir, non sei, unha bagaxe.
como cultura xeral, non sei. Bueno, imos ir poñendolle punto final ao acto, que poderíamos quedar debatindo aquí até a noite. Sí, Quitarían os tomates. Ten pinta de que sí. Dalle 20 minutos máis. Luis, queda cantado. Se vos parece ben, lemos un poema ou dous dos libros para que se vexa aquí o que hai aquí detrás de todo isto que falamos e poñemos o punto de final ao acto. Un texto dis, non? Sí, un ou dous, o que vos consideredes. Ai, pois que se me das a opción de doble, un de cada. Veña. Comezaste, Marta, sí? Ou comezaste, Luis, ou bueno? Bueno, a ver, eu teño aquí... Mira, teño unha que vengo a Pues casa. mira, Marta, empezas. E se facemos unha rolda de un e unha segunda rolda de dous, se nos intercalamos? Pero a mí compensame ler os dous seguidos, o da vale. Claro, no meu caso. Bueno, pois Non sei se vos Pero estades... facer alternate... Non sei se vos estades dando de conta de que se nos está indo control. O tempo... Son breves, vale? Definitivamente ese tipo de actos son moito máis fáciles cos novelistas que cos poetas. Pero logo fanche puf, puf. Vamos a ver. É que foron moitas preguntas moi amplas, moi filosóficas. Quero decir, é que poderíamos cunha soa botar todo o día, unhas xornadas Aquí non enteiras. estamos botando contos, estamos reflexionando, colocando os piares da humanidade e do mundo. Case nada. Case nada. Empezas ti logo, sí. Si queredes comezo. Veña, pois vamos a facer logo como di... Xa que todo está completamente fora de control, como a poesía así mesmo ten que ser, non? Por suposto. Pois entón vamos a facer como dixo Marta. Vamos a Vamos a descontrolar. encabalgados. Lemos logo unha e despois lemos outra, un despois de outro, dous poemas cada un. Sentides vos capaces, Queres pecharte unha ronda e abrir a seguinte e ler os dous? Vale. Vou marchar do hábito xa de... Pero vamos a ver, ti non sabías que non te Bueno, está ben soltabas. organizado, hai que decirlo todo. Bueno, eu comezo. Veña, vai. Escribir. Esconxurar a podremia que obstrue o interior das vísceras. Ou extraer un anaco cristalizado de ámbar gris. Materia sólida, imperfecta e fermosa, que serve para decantar, para fixar o perfume. Alí, nos restos fedorentos de lugares imposíveis que ocultamos, insistentes, porque nos producen náuseas, nace o poema. A esencia do que queremos lembrar, preservar, non esquecer. Mira, curiosamente, como comezaches así, vou coller un fragmento que dialoga co teu. Veña. 2:34. Escribir. Diluirme nunha sílaba azul gioto que vira e vira no cerebro como frío veleno da escolopendra. Escribir. A tartarugas en ollos e unha pedra co corazón aberto, pasando frío. Os hospitais son palabras salvaxes. Un neno morto de soño. 2:42. Claridade diurna, hiato da consciencia. Os amigos temen por min. Melodías exiguas atravesan as derradeiras cores da palabra neve. Perversión é unha casa. Córnea, unha casa. Cor, unha casa. Casa, alén, comida mastigada. Nas paredes de pardal do corazón, ardendo. Que raro, se ruptura doutro corpo, o bolo alimenticio todo cae nunha ferida sempre aberta directo desde a gloria doutro corpo, os ventrículos de ferro vermello, se cravados no teu ollo. Por cegar, a tecla absórbete viscosa nunha negativa quirúrxica a era digital, amputación da zurda, que aforcou un sol, por atopar a diferencia dos dedos extraviados. Houbo un corazón neste lugar, cando os entullos tiñan plumas.
A ferida enxendra demasiadas coitelas sobre o brillo, demasiada infección sobre unha estrela, demasiada responsabilidade sobre o último verso. E aínda nos queda terra sobre a madeira. Desvaneceuse aquela liña de costa onde se soterraban as ameixas fuxindo das ouxas. En dúas quendas, os bosques caeron baixo o influxo dos movementos das mareas e emerxéronse en compaixón os océanos. Fixemos conta da catástrofe, espetando na turba a historia do que fomos. Ninguén vai lembrar onde vivíamos, somos árbores fósiles nun eterno inverno no que temos falta do caer aéreo das follas. Cando estimos o uniforme, pechamos os devocionarios sen ollar atrás, mais quedounos a sombra da capela na córnea e a pegada da culpa nos xeonllos. Foi o noso derradeiro acto de fe. Non sei se Marta quere organizar a segunda quenda ou se vamos a co mesmo... Ela xa inició. Eu xa rematei. Ela leu 2 textos. Ti xa liches 2 textos, vale, perfecto. Entón xa estamos na segunda quenda. Vale. As pavieiras en flor. Vou beber un pouco de auga e así xa. As pavieiras en flor chaman pola fin do inverno, mentres erguen desafiantes as delgadas varas inzadas de botóns rosados. Opera a árbore, os pétalos estrados no chan, debuxan unha alfombra irregular, efémera. Froitos perdidos nun arrouto xeado, mentres o paso dos anos se eslúe a memoria das palabras, o seu significado. O nome das pavías, a se esfarelar neste frío sen neve. Bueno, pues retomo o fragmento anterior. Este é un chisquiño máis longo para que teña sentido, pero espero non molestar moito. 609. A frecha danza nos meus ollos como a un rito tarica ás 6:09 da mañá e percorre pulcramente o trazo da palabra río. A seta avanza suave como o balbucir da néboa de baixo ante a primeira sílaba da palabra vida. 6:34. A través un tempo de grandes manchas contemplo o soño dun faisán morto que un bico de cinza que foi un cardo arrincado da lingua de Lot. Resisto o riso dos grandes ríos, a súa fluencia de creos. A febre por igual a troita e o río que afoga a troita. Hai unha fresquísima máscara mortuoria portada por alguén que detrás de min flota sen sexo. En un só intre me soña e contempla, me cobre e esquece. Xa, deixámonos aquí. Bueno, pois vou ler 2 porque un deles é moi breve. Firmamos a escaseza. Buratos en paredes. Nostalgia dun valor que non existe. Non é o mesmo unha perna que non dúas. Non é o mesmo unha moeda que non o soldo mínimo. Árbore, que o misterio da foresta. O exceso é renunciar á soidade humana, concedendo pernas cibernéticas, capital en dereitos, a abstracción do bosque. Un poema nas paredes da ferida. Presento agora un corpo todo estigma, burato pel queimada, negativo anatómico dun home cis e branco. Contra a pel, unha úlcera contraria a sempre hai contradición, cando a imaxe verdadeira non é máis que o revelado do que verdadeiramente somos.
Pois con este breve recital poñémoslle punto e final a este acto. Hoxe presentamos aquí este Notas sobre a extinción de Marta da Costa, As Axuras de Luís Valle, o Voto de silencio de Andrea Fernández Maneiro e O transo de Branca Trigo. Os que non lechedes os libros, por favor, ledios, porque Si a vos poesía... engada, si Bueno, vos comprades apetece. polo menos. No, se non o ides ler, o meu non o compredes. Digo, Marcho. a poesía é unha das grandes cousas da vida e da historia da humanidade. Grazas aos poetas por os e as poetas por estardes hoxe aquí. Grazas ao público que asisteu a este acto. Grazas grandes, grandísimas á Asociación Val de Gazafellos do Val Gazafellos do Val por a cesión deste espazo de maneira completamente desinteresada. Moitísimas grazas polo café tamén. Hoxe aquí tecemos de maneira involuntaria ou voluntaria unha zona temporalmente autónoma, así que, bueno, pasamos case 2 horas de proceso de desalienación. Moitísimas grazas por vir e vémonos noutra.